Neste momento encontrámonos os concellos que, sendo moi exixidos para realizar diferentes actuacións de apoio ao comercio de proximidade, de limpezas e contratación de persoal para limpezas extraordinarias nos colexios, de baldeados, de instalación de múltiples elementos. Sin embargo, vimos, ou incluso de protección á cidadanía en materia de servizos sociais, vímonos que non houbo neste momento axudas extraordinarias aos concellos cando somos a primeira barreira e a primeira liña de traballo diante da cidadanía, non? Como exemplo, o alcalde de Rianxo pon a contratación de 7 persoas para reforzar as tarefas de limpeza nos centros educativos do municipio. Trátase de gastos importantes que deberían contar co apoio da Administración autonómica. Neste sentido, lembra que o Goberno central inxectou fondos á Xunta, sen que chegasen a transferirse aos concellos. Pola contra, a Deputación si destinou investimentos aos municipios a través da liña de axudas PEL Reactiva.